As traiñas regresan con forza esta fin de semana. A Liga A compite en Moaña. Regresan a B e a F coa proba de Rianxo, mentres que a feminina vivirá unha dobre xornada tamén en Moaña. A Liga Galega de Traiñeiras continúa o seu camiño e esta fin de semana regresan todas as categorías á competición. A Liga A está fixada para o domingo e desenvolverase en Moaña. As ligas B e F rexistrarán unha nova proba despois de descansar unha fin de semana e retomarán a competición en Rianxo mañá sábado. Ademais, as remeiras vivirán unha dobre xornada, xa que tamén estarán o domingo en Moaña. Cabo da Cruz chega esta fin de semana como líder en solitario da Liga A. Os vermellos están a amosar un gran nivel no mar, proba diso son as sete vitorias seguidas que veñen de enlazar e que se unen ao segundo posto que obtiveron na xornada inaugural. Encabezan a xeral en solitario ao avantaxar o segundo San Bartolomeu en 11 puntos. Diferenza que queren ampliar esta fin de semana na 44 Bandeira Concello de Moaña. A proba está fixada para o domingo a 12:25 da mañá e desenvolverase na contorna do Peirao do Con. A Liga B retoma a competición despois dunha fin de semana de descanso e vivirase a sexta xornada. Será quenda da 22ª Bandeira Concello de Rianxo, que se desenvolverá mañá sábado a partir das 3:30 da tarde. Un dos favoritos a facerse co triunfo é a embarcación local, xa que os rianxeiros chegan a esta cita como líderes con 6 puntos de marxe co segundo, Salgado Perillo. O Puebla é terceiro e Cabo da Cruz B cuarto, con Ribeira quinta. E tamén se vivirá unha dobre xornada da Liga F logo do parón. As remeiras regresarán ao mar en Rianxo, onde estará en xogo a quinta bandeira feminina Concello de Rianxo, regata que arrancará o sábado ás 4:30 da tarde. E o domingo a emoción do remo feminino trasladarase a Moaña coa disputa da sexta bandeira Concello de Moaña, que comezará ás 12 do mediodía. A Liga Feminina ten un claro dominador, Salgado Perillo, leva pleno de triunfos e é a principal favorita a anotarse estas dúas regatas. Segunda é Chapela e terceira Tirán, con Cabo da Cruz quinta, Rianxo sexta e Esteira na sétima.